benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Camiñando pola vía 19. Bo día, nenos e nenas de San Clemente, e benvidos todos e todas a Camiñando pola vía 19, o teu programa sobre a pegada da cultura romana no noso país. Hoxe imos falarvos de onde procede o nome do mes de febreiro. Febreiro ven do nome romano de Februarius, mes adicado a deusa Febro, nai de Marte, e tamén a Februs, o antecesor de Plutón, deus dos infernos. Crese tamén que a súa orixe deriva de febrau ou febraule, termo co que os romanos designaron certos sacrificios e cerimonias relixiosas que efectuaban nos últimos días do ano. Estes sacrificios facíanos como afago aos deuses polos pecados cometidos ou polo eterno descanso da alma dos mortos. Era o mes por excelencia das purificacións e tiñan lugar grandes festas e procesións. Febreiro foi engadido no calendario ao final do ano polo rei Numa Pompilio e foi colocado no lugar que ocupa actualmente. A súa representación era unha muller vestida de azul, que entre as súas mans suxeitaba unha aba acuática e sostiña na cabeza un depósito do que saía abundante auga, representando as choivas que se desatan neste mes. Sosígenes foi quen, no ano 47 a.C., foi chamado por Xulio César para fixar o calendario, recollendo o resto do cuarto día astronómico. Estableceu intercalar un día en febreiro cada 4 anos. Agardamos que vos gustara esta información e que aprenderades moito sobre a orixe deste mes que comezamos. Non vos perdades o vindeiro programa de Camiñando pola vía 19 para continuar aprendendo moito sobre a cultura romana e a súa pegada no noso calendario. Un saúdo a todas os ointes de Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina, a túa radio na túa escola.